As películas Los Domingos, con nove nomeamentos, e Maspalomas e Sirat con sete cada unha e as series Poquita Fe e Superstar con seis son as producións con máis candidaturas aos premios Feroz do 2026. Yo creo que ha sido un año que los creadores y las creadoras han hecho pues unas miradas muy, muy, muy interesantes sobre nuestro país, y es lo que tenemos que esperar del cine y del audiovisual, ¿no? Que miren la realidad de una manera especial y no la obvia. Entonces nosotros como periodistas pues estamos muy satisfechos. Pontevedra continúa como anfitrioa destes galardóns. Hoxe a Casa Consistorial acolleu o acto no que se anunciaron estes nomeamentos. Unha presentación que correu a cargo dos actores Manu Ríos e Milena Smith. Es una gran responsabilidad, al final estamos leyendo unas nominaciones a unos premios muy importantes aquí en nuestro país, entonces pues muy contentos, la verdad. Un año lleno de historias que son muy importantes, que han visibilizado cosas que igual no tenemos tan cercanas en nuestro día a día o historias que yo creo que viene bien aprender de ellas y empatizar y celebrar eso me parece muy importante. Y Pontevedra, pues no vamos a estar mucho tiempo por aquí, por desgracia, por desgracia, pero es una ciudad preciosa, tiene muchísimo encanto y ojalá volver pronto. Volveremos, volveremos, claro. Seguro. A gala de entrega celebrarase o 24 de xaneiro do 2026 no Pazo da Cultura pontevedrés, pero estes nomeamentos deixaranse notar na programación previa que encherá a cidade de propostas. Intentaremos que los candidatos y las candidatas vengan a hablar de su obra aquí, que además estamos muy agradecidos porque la verdad es que el público en Pontevedra es súper fiel, va a las charlas del cine más autoral, no es solamente las estrellas, sino el cine más complicado, más radical, también ahí hay ciudadanía. Dende o Concello reafírmanse á hora de considerar como un acerto esta aposta polos premios Feroz, polo audiovisual e pola cultura. A inversión en cultura non é un gasto, é un investimento de cara ao futuro, non? Polo tanto, é unha honra que os Feroz estén aquí, non? Que traer eventos a Pontevedra, eventos de todo tipo, eventos culturais, obviamente, eventos deportivos, eventos congresuais, é unha forma de proyectar e promocionar Pontevedra, non? Por lo tanto, ademais, é unha forma de que a xente conozca Pontevedra. Os premiados nas 21 categorías dos premios coñecerémolos na gala do 24 de xaneiro. Estará dirixida pola artista Samantha Hudson e polos actores Antonio Durán Morris, Petra Martínez e Elizabeth Casanova.